Viveiro vive os prolegómenos da súa Semana Santa co ciclo Adral, a programación de difusión cultural e relixiosa organizada pola Xunta de Confrarías que se prolongará ata o 12 de abril. Os actos, que inclúen conferencias, concertos e presentacións de libros, deronse a coñecer este sábado no Concello de Viveiro, coa asistencia de numeroso público, autoridades e confrades. Tamén descubriuse o cartel deste ano do que por vez primeira é autora unha muller, a fotoxornalista Pepa Losada. A presentación acudiu a deputada de Economía, quen falou da achega de 30.000 euros coa que a institución provincial reforza o seu apoio á Semana Santa de Viveiro, unha festividade, subliñou Carmela López, que trascende as fronteiras locais para converterse nun referente cultural e espiritual recoñecido internacionalmente. A Semana Santa de Viveiro, declarada festa de interese turístico internacional no ano 2013, é unha das máis antigas de Galicia. A procesión da Última Cena, cun paso creado en 1808, ou o Vía Crucis de mulleres son mostras da devoción e o valor histórico-artístico desta celebración.